Suevia nomeoute o seu herdeiro principal. E Toño? O teu irmán ten a lexítima, pero o grosso do patrimonio deixouche a ti. Deberías fixar unha data para a lectura do testamento. Canto antes asumar o legado de Suevia, menos incerteza para os socios. Encárgate ti. Coñeces mellor que a min os asuntos da miña nai. Grazas pola confianza. Sei que tivemos os nosos desencontros, pero... Marco, somos familia. E agora non estou para pensar neses temas. Deberías valorar outro asunto. Suevia estaba no medio dun proceso de legitimidade. Xa sei, a paternidade de Emilio Veiga. Como herdeiro seu, correspóndeche todo o que lle tocase percibir. O pazo, as propiedades... Mira, Marco, agora mesmo só quero saber quen matou a miña nai. Emilio Pardo. Por iso está no cárcere. Xa non. O xuí deixounos a ir baixo fianza. Era unha muller difícil. Tivo unha vida difícil. Xa. Podoche preguntar algo? Que? Antes quedei preocupado. Seguro que entre ti e Marco non pasou nada. Seguro. Estes días estamos todos alterados. Se tes algún problema, sabes como podes contar. Claro. Tranquilo, está todo ben. Seguro? Lamento discrepar. Antes de que me votes, preciso falar con Eva, é importante. Non te pensaba votar. Grazas, Alberto. Hola, Marco. Que faste aquí? Chamei no eu. Gustoume dar con el, pero di cousas moi interesantes sobre ti. Tanto me tengo que diga este criminal. Intentou sabotar a colleita. Deberíamos chamar a policía. Estou de acordo. Contello todo. Que ti organizache la folga. Cala, Paulo. Alberto, non irás creer este cabrón. Gustaríame non facelo, sobre todo polo recordo da miña nai, non, Paulo? Odiaba tanto a Suevia como a Emilio. Mentes. Escoitello dicir máis dunha vez. Venderías a calquera por cartos. Creo que chegou o momento de chamar a policía. Alberto, que queres? Supoño que montarías todo isto por algo. De entrada, quero que te esquezas de levar os meus negocios. De acordo. Algo máis? Non quero volver ver a túa cara por aquí nunca máis. Non me podes votar. Claro que podo. Ou prefires que chame a policía? Precisas axuda? Que fas aquí? Cando falamos por teléfono, preguntachesme algo e... pensei que che debía unha resposta. Xa me veches que non era o mellor momento para nós, porque tiñas que estar coa tua familia, non? Se cadra, respondín sen medítalo ben. O mellor, poderíasmo preguntar outra vez. Pensas que o noso ainda pode funcionar? Penso que hai moitas posibilidades.